A presenza da vespa velutina e a súa propagación é algo que continúa preocupando na actualidade. Dende o Concello de Pontevedra animan os veciños a continuar ata finais de xuño e comezos de xullo coa campaña de trampeo masivo para eliminar as raíñas de vespa velutina. Por iso é importantísimo o tema do trampeo, nós considerámoslo así sempre, de feito xa o ano pasado comezamos co reparto de trampas, este ano continuamos con el, cinguíndonos sobre todo ao grupo de voluntariado que foi o que fixo a colocación das trampas nos lugares nos que máis avisos tiveran, onde se consideraba que había pois maior risco, e tamén o que fixemos con charlas nos centros de ensino e máis nas asociacións de veciños, ensinamos a facer trampas caseiras. Son moi sinxelas de facer, con unhas botellas de plástico e un pouco de unha mezcla duns líquidos, pois facemos un combinado para que as raíñas se acheguen aquí, piquen e non poidan pois reproducirse. No 2017, o Grupo de Resistencia de Velutina, conformado por voluntarios e técnicos do Departamento Municipal de Medio Natural, conseguiron eliminar preto de 500 niños desta vespa asiática. Por esta razón, continúan pedindo a colaboración cidadá, xa que coa primavera é o momento no que as raíñas comezan a saír dos niños primarios para construir novos niños. Aquí quen ten a maneira de parar un pouco isto somos un pouco todos, se queremos colaborar, claro. Ninguén pode exixirlle a xente que colabore así polas vos, pero é moi sinxelo. Con 3 botellas de plástico de litro e medio e cun gasto de 3,50 €, pois temos para trampear para 3 ou 4 meses. O concelleiro de Medio Natural fixo un chamamento aos veciños e as veciñas de Pontevedra para que se sumen ao grupo de resistencia. Poden facelo chamando o teléfono 986 80 43 00 e baixo a extensión 7583 ou 7584, que é a de Medio Natural.